na que crecerá céspede, por lo tanto será un elemento verde, na que transitamos peregrinos para que o tránsito sexa cómodo. Ponemos as farolas. Que por aquí. Chegado ao polígono do Tambre de impacto para o peregrino porque pasa dunha Galicia moi interurbana, moi rural, a unha zona fortemente industrializada e cunha actividade moi potente. Agora mesmo non hai unha separación na fronte das naves industriais en canto público e privado, digamos que todo se utiliza indistintamente cunha plataforma única. O que pretendemos facer é separar o público do privado cun peche. Se fai unha mellor integración, por un lado, do aparcamento que existe, que se vai ampliar e trasladar en parte a parcela que está entre o tanatorio e o cemiterio, e que, como necesita de expropiación, vai prevista esa expropiación no proxecto da segunda fase que estamos preparando o documento para a información pública, e o que facemos é humanizar esta gran explanada que hai aquí para separar o tránsito dos peregrinos do aparcamento, facer unha mellor integración e facer que esta traseira actual do cemiterio pase a ser unha nova fachada do cemiterio. Como iban casando os diferentes tipos de cor de replicar e que se esa común homoxénea actividade do propio cemiterio. O polígono máis amable e tamén adecuamos este proxecto entre o polígono de Tambre e Baisaca, os camiños de Santiago na súa entrada en Compostela, favorecer a curiosos ou que aseguran unha mellor integración, cuidando o deseño tanto no diurno como nocturno, coa calzada.